agua, nunha bañera, antes de poñerse o sol. As ervas aínda o sigo facendo eu. Xa o facía miña nai. Pois si, era ruda, malva. A principal, que ahora xa non hai quen a colla, é o tomillo, porque antes íbamos ao monte e claro, o tomillo era, pero ahora non hai casi nada. E a erva luisa, chámanlle anises ou algo así, anises. Fiuchos. Eu collía ervas e como tiñamos clientes alí, ai, colléronme catro ervas, fogoteira, deixáronme catro ervas. Ah, arrancaba, arrancaba, arrancaba. Da que máis tiñamos no horte, que aínda hai hoxe, é desa, non sei o nombre, a que se lle bota o jumito ese, como se chama? A esa bebida que lle chama jumito, mojito, jamito, Mojito. Jamito, jamito. Romeu, o chopo, erva buena, erva luisa, malva, non sei se o dixen xa se non, bueno, botábame unha chea de cousas. Erva luisa, chopo, romero, miña nai metíalle unha hortensia, fiuncho. Menta! Desa temos a maso. E como esa xa non vai ben, erva luisa, toda a mariola, todo o que había. Que máis? Había máis cousas. Había en a erva, era a abelleira. E deixábamos así hasta outro día e pois lavábamos a cara con esa agua, e a recendía que daba gusto.